José Fernández Nieves, o atleta de Beira de Cabo, pero que leva seguindo fora do barco bastantes anos, ainda pertenecendo ao Celta, ainda que empezou no Adas, pois son os 3 participantes do propio Campeonato de España. Hai que decir que temos en torno a 190 inscritos de Campeonato de España, que é unha moi alta participación nestas categorías. Xa, ano pasado estiveron en torno a 160, 170 en Castrudiales, e que conjuntamente con este campeonato celébrase un trofeo Open para que podamos meter a outra xente, xa que a federación o permite, que sería o trofeo José Ruiz López. É un trofeo que xa se fixo no barco fai bastantes anos, que se fixeron 7 edicións, e agora pois o retomamos con motivo do Campeonato de España, pois un pouco quixemos darlles a celebrar ese octavo trofeo. Si xuntamos os participantes e as participantes do Campeonato de España máis os do trofeo, pois estamos, creo que estuve contando, os inscritos son en torno a 260 inscritos, o cual pois está moi ben. As probas empezan ás 10 da mañá, ca categoría sub-10, nenos e nenas, salen mixtas, todas as carreras son mixtas, que clasifican por separado. Logo, ás 10 e 10, creo que é o sub-12 masculino e femenino, debe ser as menos 25 por aí, ou e media, creo que son e medias, as 10 e media son o sub-14 masculino e femenino. O propio Campeonato de España empeza ás 11 da mañá, a última carta logo van todas seguidas, non? Sub-16, sub-18, sub-20 e máster, sub-16 son 3 km, sub-18 e sub-20 son 5 km, e o máster son 10 km. Como acaba de comentar Tino, isto faise nun circuito cerrado de 1 km, son voltas de 1 km, polo tanto son 500 metros hacia un lado, dan a volta e 500 metros hacia o outro, non? Deixamos libres, afortunadamente coincidimos xenial, porque deixamos libres a rotonda de Mercadona para liberalizar o tráfico, entonces está un poquinho máis pa aquí a curva, e deixamos libre tamén o que é a subida, efectivamente, porque a volta veñen nadando aproximadamente no que é a entrada de urxencias. Si que é certo que temos que facer unha xestión, porque non se fixo todavía, non sei quen son os encargados de facela, para que a entrada de urxencias se produzca por atrás, por el Oje Fernández. Non sei a quen habría que comunicar. Me imagino que a policía. Pai e nai, a veces veñen irmáns, máis logo adestradores, máis logo o tema de xuíces e tal. Creo que está toda Valdeorras prácticamente copada, o sea, está cheo. Incluso pues, en Ponferrada e alrededores, casas rurales, bueno, a verdad que é iso que se buscaba, non? Que teñamos un impacto por un lado de ocupación, pero sobre todo outro impacto de que coñezan esta zona, non? Foi, bueno, ao ano 2022 temos que nos dixo que, bueno, foi unha zona moi atractiva para toda esta xente, non? Por lo tanto, bueno, é un pouco o que podemos, digamos, o retorno que pode vir, non? Con este tipo de probas. E non sei se hai algunha cousa mellor máis, pero ao final hai que facer moito traballo, non? De vallas, está obras con Miguel que está pendiente de vallas, de conos para dividir a carretera, a policía local creo que xa está con tema de aparcamentos, as saídas de garaxes, o sea, ao final estas probas teñen moita complicación, non? Parece que non, pero hai que facer un traballo moi importante. E iso, pois, ao final non se ve, pero tamén é un traballo do Concello, na súa totalidade, non? Entonces, esperemos que todo este ben, os puntos de luz, que tamén son importantes, bueno, vas a poñer 2 arcos, porque son obligatorios, o de meta da Federación Española e o de Iberdrola, que é patrocinador oficial tamén da Federación, e aparte, pois, parece que nos vai acompañar o tempo, parece ser, pero bueno, pues acá tamén temos previsto varias carpas para, bueno, pues cubrir o que son ordenadores e tal. Vamos a querer darle o máximo realce posible ao campeonato, entón esperemos que non haya fallos técnicos, pero a idea van traer 2 pantallas pues bastante grandes, en torno a 2-3 metros por 1 e pico, non? Que se van a poñer, que son onde se van a poñer o que son as faltas. Bueno, na marcha sabedes que hai partes de descalificación, hai información aos atletas cada vez que pasan por volta, o cronómetro, que vai estar tamén nunha pantalla desas, son 2 pantallas moi grandes que son as que están en Espourense. Entonces, eso tamén lle vai dar moito realce a competición, e, bueno, pues esperemos que todo funcione perfectamente, bueno, sobre todo tamén quero destacar que este circuito, primeiro, é moi bon porque é totalmente xairo,
esperemos que o valoren os atletas e as atletas, e destacar a infraestructura, que é moi difícil que nun circuito de marchas teñas a saída e a meta pegada aos vestuarios. Eso é un luxo que é moi difícil de atopar, non? Así que, bueno, digamos que a entrega de trofeos vais a facer dentro do pabellón, porque tiñamos previsto, se chovía e tal, e penso que ao final sempre é mellor, porque fora hai moito tinglao, estáse ali diante todo cacá, é un pouco complicado, non?